Canto sabes de comida galega? Acompáñame. Non hai nada máis representativo da nosa cultura que a nosa gastronomía. Camareiro, por favor. Perdoa, pediches comida galega? Deixoche por aquí os pratos máis típicos da zona. Comezamos cunha ración de callos, un prato tradicional típico en reunións familiares e festas populares. Elabórase principalmente con callos de terneira, chourizo e xamón. Aínda que existen en moitas zonas de España, os galegos diferéncianse por levar garbanzos. O seguinte prato é a empanada. Elabórase cunha masa de pan con recheos variados, como atún, carne ou marisco. Tradicionalmente elaborábase como comida fácil de transportar para traballadores e viaxeiros. Por outro lado temos un marisco típico galego, as tamburiñas. Adoitan prepararse ao forno ou á prancha, con allo e perexil. Son moi habituais en festas e celebracións. E por último, un dos pratos máis valorados da nosa gastronomía, aderezado con aceite de oliva, sal e pemento doce ou picante. Tradicionalmente sérvese nun prato de madeira e cómese con palillos. O pulpo á feira. Guau, moitas grazas! E se queres saber máis da cultura que tes ao teu carón, séguenos.